A escritora e xornalista Irene Lourido presentou a súa novela O lado nobre, gañadora da 10ª edición do certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira, unha obra intimista que afonda nos cuidados, a enfermidade e os vínculos familiares. Irene Lourido presentou en Ribeira O lado nobre, a novela coa que se fixo co premio do 10º certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira. A obra, escollida entre unha vintena de orixinais, propón unha reflexión sobre os coidados, a dependencia e a fragilidade da vida a través dun relato marcado pola experiencia persoal da autora. A novela vai tecendo unha narrativa intimista, non podía ser doutro xeito, que combina o que poderíamos chamar crónica hospitalaria ou crónica médica ou como queiramos chamarlle, coa reflexión, coas emocións, en certa medida unha reflexión emocional, non? a que se fai, e que presenta un retrato da adversidade deses momentos difíciles, non? Que remodela as dinámicas familiares, pero tamén remodela a vida persoal, non? E tamén remodela a percepción que temos sobre a propia vida, non? Durante o acto destacouse o valor literario dunha novela que combina emoción, memoria e esperanza para abordar unha realidade que afecta a boa parte da sociedade. Xornalismo e literatura están estreitamente vencellados, como todos sabedes. Unha parte narra o que son os feitos, a realidade, cinguíndose pois a uns criterios marcados pola noticiabilidade, pola novidade moitas veces, non? Mentres que a outra pois permite abordar a escrita pois con menos moldes, plasmar pois todos esos sentimentos, esas vivencias, esas experiencias, esas sensibilidades das que Irene nos falou. E creo que ao final pois tamén fan que falando así, se abra un pouco un canal cara aos demais, non? En este caso, cando ademais relata unha experiencia propia. A escritora explicou que o libro nace da longa hospitalización do seu pai e quixo dedicarlle a todas aquelas persoas que, dun xeito ou doutro, experimentan cambios de rol entre coidadores e pacientes. Ese momento concreto que eu narro é unha hospitalización do meu pai, unha hospitalización longa, e para min foi un xeito de canalizar pois, todo ese proceso que eu estaba vivindo. Entón a idea inicial non foi en ningún momento facer unha novela, senón que era escribir como consumo interno, era escribir para min, non? Eso que moitas persoas facemos de poñernos diante dun papel, poñernos a escribir para, bueno, poñer as nosas ideas un pouco en orde, e despois chegou un momento que sí, que colleu forma de novela. Entón, para min, digamos que as palabras ou a escrita, nese momento foi como un refuxio. A presentación serviu tamén para poñer en valor a traxectoria dun certame que leva 2 décadas promovendo a creación literaria en galego. Ademais, Concello Editorial Xerais renovaron a súa colaboración para a celebración da 11ª edición do concurso. Certame de novela curta Cidade Centenaria de Ribeira, que este ano pois cumprimos 120 anos, e polo tanto pois xa van 20 anos desde esa primeira vez na que o Concello de Ribeira e Xerais empezaron a traballar xuntos, que creo que fixeron pois un bo binomio, e o resultado pois é hoxe esta novela de Irene Lourido. O lado nobre xa está nas librerías e convida aos lectores a achegarse a unha historia de fondo humano.